O Concello de Outes impulsará a mellora do ciclo da auga, calo preciso que traballarán en dous liñas, fortalecer a etapa de ro e solucionar os problemas de infiltracións. Unha das materias prioritarias para os concellos da comarca é o saneamento e a rede do ciclo da auga. Para o Goberno Municipal de Outes é un tema esencial e o seu alcalde, Francisco Caló, apunta que están a traballar para mellorar o sistema do ciclo da auga no que na actualidade teñen dúas frontes abertas. Fortalecer a etapa de ro xunto coa planta de Boel. Aí recordamos que houve unha incidencia fortísima no ano pasado, aí a finales de outubro, a fruto desa incidencia ainda estamos ahora mismo acometendo ou facéndonos cargo de sancións que están chegando por esa cuestión, que as sancións páganse, é duro, vai do peto dos veciños, pero sobre todo a fortalecelo para que ese sea un servicio bo e que os veciños teñan seguridade, ante todo, seguridade sanitaria nesas cuestións. Afirma que teñen xa propostas feitas e agora están buscando a forma de leválas a cabo nos dous lugares. No referente ás augas residuais, o Concello está a traballar para mellorar o servizo. Hai unha planta EDAR que está funcionando a mo ritmo, pero como moitas partes noutros concellos temos uns problemas nas redes de saneamento, hai moitísimas infiltracións de auga, iso fai que as plantas, por moi ben que funcionen, non funcionan. Entonces, xa tratamos, temos solicitado unha auditoría desa rede de saneamento para ver os principais puntos críticos que poda ter a rede de cara a mellorar a eficiencia da EDAR e, sobre todo, tamén tomar control sobre todos os bombeos e fosas sépticas que hai instalados ao longo do concello. Xa que apunta que nas inspeccións que se realizaron detectaron que están todas en mal estado. Conservación ou simplemente que non había ningún mero mantemento delas. Entonces vamos tomar tamén control sobre esas, facer auditoría, que xa está en marcha ese traballo, e queremos controlar o tema do ciclo da auga como sexa. É unha das grandes retos que temos entre mans, desde logo. O rexedor local sostén que en pleno 2025 hai parroquias que aínda non teñen saneamento. Están encima da mesa proxectos que tamén, hai que dicilo, que tamén veñen do anterior goberno, pero tamén hai que pensar no que temos xa. É dicir, non é cuestión só de avanzar, tirar para adiante máis, senón que hai que ver tamén o que temos e que este funcionando ben, porque non está funcionando ben. Entonces, estamos intentando tomar medidas, sobre todo, empezar a ter un control sobre esas fosas, eses bombeos con mantementos regulares, porque ahora mismo non os hai, non nos había, que heredamos esa situación, queremos recontrolar esa situación, e xa digo, a partir de aí tamén ir implementando as zonas onde necesiten dese servicio de saneamento de augas residuais. Pero, é un traballo que hai que plantealo ben desde un principio. Para poder contar con recursos propios e de administración superiores para facer realidade estes proxectos e dar solucións ás demandas actuais neste servizo. Creo que para que as administracións nos poidan axudar, eu creo que tamén que hai que presentar proxectos rigurosos, serios, e que vexan que son necesarios, e neso estamos.